Xesús de Nazaret morreu crucificado pola autoridade romana, acusado de considerarse rei dos xudeus, é dicir, de liderar unha rebelión contra a autoridade militar romana que exercía naquel momento o procurador Poncio Pilatos. Conforme a lei romana, un cartel indicaba a causa da condena en 3 linguas, en latín, en grego e en hebreo. O dato ofréceno os 4 evanxelistas. Ese cartel revélanos que en Xerusalén se falaban 3 linguas, o latín da autoridade militar ocupante, o grego dos comerciantes e estranxeiros e o hebreo, lingua propia da Xudea e oficial da escola e da sinagoga. O curioso é que na cruz, nun momento de máxima desesperación, Xesús berra: Eloi, Eloi, lama sabactani, que quere dicir: meu Deus, por que me abandonaches? E iso non é ningunha das 3 linguas, senón arameo, arameo de Galilea. Logo, existía unha 4ª lingua que non entrou no cartel porque estaba mal considerada. O arameo era propio dos galileos, os que os xudeus consideraban anjarets, é dicir, aldeáns, pero tamén incultos, silvestres e paletos. Por iso os que oen berrar a Xesús en arameo fan a risa del. Xesús non falaba nin rezaba en hebreo, senón en arameo, nesa lingua aldeá e sen prestixio. E era tan sorprendente que no Evanxeo consérvanse como probas evidentes as palabras arameas Efetá, Abá, Mamona, Talitacún. Para Xesús, a lingua da oración era a da casa, a do corazón. Ben falado. Un animal parecido ao mono, pero máis grande. Gorila. Ves como sabes? Vostedes, como a min, están afeitos a ver no alto da Cruz do Calvario un letreiro que pon INRI. E cando se abusa de alguén por partida dobre, cando se escarnece, decimos, e para máis INRI. Agora xa saben que na cruz realmente non poñía INRI, poñía Xesús Nazareno, rei dos xudeus. E iso poñía nas 3 linguas importantes: o latín da autoridade militar, o grego dos comerciantes e dos estranxeiros e o hebreo da escola e da sinagoga xudía. Pero de repente Xesús berra desesperado: meu Deus, por que me abandonaches? E ese berro non o fai en ningunha das 3 linguas que están no letreiro, faino na súa lingua proletaria, rural, galilea, o arameo. Con isto danos unha proba contundente, dramática pero fiable de que a lingua para dirixirse a Deus é a lingua da casa, a lingua dos afectos. Vostedes xa saben cal é esa lingua, sen que lle lo diga ninguén. Abur.